Estamos a primeiros de febreiro e moitos furanchos xa iniciaron a tempada. Normalmente hai moita xente sempre, pero o tempo non axuda. Casas particulares e familiares como a esta amóldanse pros 3 meses que dura a tempada, o tempo que teñen para poder vender o excedente do viño. Pero 300 cepas é demasiado viño para nós. Víctor, mariñeiro xubilado, cambiou o mar pola terra fai uns 1.200 litros de viño e espera vender a metade. Neste outro furancho, Agustín e a súa muller traballan de luns a domingo e xente nunca falta. Os clientes chegan de todos os concellos da contorna que buscan, ante todo, calidade. Un fala con outro, aquilo ali que están dicindo que está bo viño, xa está. Viño branco e tinto que sacan directamente das cubas e que se acompaña con esas 5 tapas da cociña popular galega. Tomamos un chourizo da casa, uns bestés de raso, a ver, un viñiño aquí, con 4 amigos, perfecto. Son un auténtico punto de encontro cheo de autenticidade e tradición. Moitos falan dos furanchos como auténticos cantos de taberna. O seu medo é a falta de relevo xeracional.